Xa sen meternos no tema da, bueno, ou si, na documentación, se buscamos, miramos a Android Architecture, vale, na guía temos a estrutura principal viña sendo esta, non? O que decíamos, a capa de UI, que casi todo o que estamos facendo, a capa de data, e a capa de domain, vamos a deixar por agora, que sería opcional, sería para cando tiveramos moitas lógicas de negocio, moitas lógicas distintas, un que houvese moitas distintas screen, distintas pantallas con moita lógica detrás que fose bastante disxunta. Entón poderías ter capas de datos moi diferentes, o sea, bloques na capa de datos distintos que se conectan a través de capas de dominio, vale, entre elas. Sería para, por eso pon que opcional. E logo importante diferenciar entre elementos de UI e stakeholders, vale, o que sería o view model ou onde se manexa o estado. Entón, o Cristo está un pouco, vamos a centrarnos en isto, estas dúas capas e a de datos. Se lle damos estrutura a isto, o primeiro sería pois crear, a ver, todo isto xa non me gustaba como estábamos facendo porque xa temos UI.theme, que xa nos indica que a capa, o paquete de UI xa está aquí. Dentro de UI xa mete os temas. Entón, poderíamos meter new, vamos a ver, new package, UI, dentro de UI, pois, elements, por exemplo, para o que sean os elementos. Aquí, principalmente, irían as funcións composables. Entón, teríamos main screen, shopping list, shopping list item. Esto de primeiras viría para aquí, que sería todo que son funcións composable. Movémolo para aí, vale. E dentro de UI teríamos tamén new package, que sería dentro de UI os state, para os stakeholders. E aí claramente o view model vai claramente aí. E agora cando poden empezar as dúbidas. Primeiro, unha pijada que xa decía outro día que é cousa miña, que estas liñas do CIM, isto todo son cousas do tema, non, que son de Compose. Entón, isto é de UI, máis claro, ademais é que aquí incluso estamos accedendo ao modifier, que é de UI, puramente xa están as propias librerías de Compose.ui. A Activity poderíamos movela a como elementos de UI, pero realmente Activity principalmente o que ten é a función onCreate e o resto das funcións do ciclo de vida se fixera falta, entón é como a lógica máis básica do que unha aplicación de Android, de como se manexa o ciclo de vida, acordaste, non? Entón esa parte sería como transversal, normalmente deixase Activity fora de UI, entón deixamos Activity fora, tal. Para ser moi puristas, pero isto máis que nada como unha reflexión, non que fixera falla, o template que nos crea inicialmente mete isto porque sempre fai falla pois manexar os temas, pero isto está pensado para facer aplicacións moi sinxelas, por eso o template de inicio. Se eu quero facer unha estrutura complexa, para min isto é UI, entón eu extraería isto daqui e o que faría sería metelo dentro de main screen en lugar de por enriba. Mover estas liñas dentro de main screen, de feito que a orden é o mesma, pero o quitar isto daqui fa, veño a main screen e coloco aquí, vale. Todo isto agora, o scaffold que abre aquí e pecha aquí, movo para aquí, ordeo, algo volvín a facer mal, sempre me falta a chave, unha chave, non? Sí. Unha chave aquí, vale, aí estamos. Esto quito, vale. Agora está, eu creo que simplemente está metoleando un pouco o IDE, pero cambio, cuidado con esto, que cando arrastramos os paquetes, todos estos paquetes de aquí arriba quedan mal colocados, entón agora hai que reordenar. Aquí tamén, aquí tamén. Esto quedou aquí de antes de cando tiña versión co state hoisting, no shopping list item, sobra. Vale, teño esto. E teño varios erros que eu creo que non, que sí, que esto simplemente será cuestión de limpar. Vale, main activity. Entón, a ver, o que comentaba, main activity agora queda moi limpo, porque solamente teño o feito de que está o método onCreate, que chama o constructor, e digo, e fagolle un set content, que bueno, esto sería o único que é UI, pero queda moi limpo porque a UI xa está en main screen. Entón, aquí é solamente o que a activity. Aquí hai outra errata agora, cal, que non entendo, a que me sobra unha chave, parece, non? Sí. Vale, vale, vale. Bueno, como isto son tonterías que eu creo que do IDE que quedou tonto agora polo Git,
Vale, dúbida. Venga, activity, deixámosla fora. Temos UI. A dúbida é data.kt, parecería lógico movelo a capa de datos. Vale. Aquí é onde está a cousa. Exacto. Esa é a historia. Entón, aquí isto son librerías de Compose. Todo isto é interfaz de usuario. Entón, isto non o podería mover a data. Agora mesmo, eu se o coloco nun sitio, para, desde o meu criterio, isto iría realmente en state, porque está totalmente acoplado, porque os dous manexan estado. A historia é, se queremos ter eso independiente, aquí onde empeza a complicación, para esta tontería, realmente. Pero que nos abre tamén moitas portas a entender ben como funciona isto e que hai por detrás. Entón, o primeiro que vamos facer é quitar este mutable state. Bueno, por outra parte, o que falaba, esta clase ti enténdela completamente, o tema de que preguntaba outro día, número de parámetros, número de... Bueno, de feito, aquí. Agora mesmo, cantos propiedades ten esta clase? Propiedades? Sí. Propiedades? Tres, non? Correcto. Cales? Sería ok, name e initial checker? No. No. Esos que acabas de citar son os parámetros do constructor primario, non as propiedades. Entonces, como son tres? Pero, as que levan val ou bar diante. Key, name e check. Ah. Este isto é un parámetro do constructor primario que despois estou usando para inicializar unha propiedade, vale? Pero non é a mesma historia. En Java típicamente teríamos as tres propiedades e os tres parámetros no constructor que despois asignarían. Sería a mesma historia. O que pasa é que aquí temos esta capa intermedia como table state of, que realmente non faría falla, porque eu, a ver, isto o que permite é que eu poda inicializar un producto a true. Isto, se non o paso, non se ponga true, pero se, por exemplo, eu nunca quixera eso, que de feito non o estou utilizando, podo telo así e pasarlle aquí directamente o false. Entón, teríamos o mesmo comportamento sen a posibilidade de inicializar unha a true. Vale. E indo un paso máis aló, que por certo, antes xa tiñamos o problema, vamos precisar logo en algún momento que isto sexa unha data class, que antes non podíamos precisamente por eso, por estar pasando isto aquí. Isto é porque, bueno, os do code lab aquel facían así, pero isto non o permite. Se metemos isto aquí, xa o permitiría. Pero para ver a relevancia da data class máis adiante, por ahora vou deixar sen poñer, e utilizaremoslo despois cando precisemos, vale? A clave quedou aquí posta, pero agora non a estou usando, vou facer unha versión sen ela. Vamos simplificar o mínimo. E isto vamos a inicializarlo a que sexa false, sen un mutable state, e vamos a ver que sucede. O problema é que no momento que fago isto, os checks van a deixar de funcionar. Claro, sabría explicar por qué? En principio, porque cando cambia o estado, como por ejemplo, tiralo, se borraría. Por pasar outra vez false. Por o ciclo de vida. Non é eso, porque... primeiro, que espera que teño que arranxar isto aquí, que non paso clave agora. O ciclo de vida xestiona o ViewModel. A estes objetos só se chaman desde o ViewModel. Entón, realmente, ese problema non o hai. Non é polo tema de poñer horizontal ou de porque se destruía a aplicación. O problema é outro. Non confundamos o tema do Remember ou ViewModel, que teñen a función de manter a través do ciclo de vida, co tema do Mutable State. Para que sirve Mutable State? Cal é a súa función de esa API? Claro, a ver, unha cousa é o uso dos APIs de xestión de estado, de modificar o estado, e outra cousa é o uso de Remember ou ViewModel para que esas modificacións de estado permanezan a través do ciclo de vida. Son dúas cousas distintas. Unha cousa é a recomposición de estado en Compose e outra cousa é o ciclo de vida da app, que é o máis gordo. Eso chega máis aló. Porque unha cousa é que se modifica a interfaz e eu teño que ver esa modificación e outra cousa é que, mentre estou usando a aplicación, me chamen. Eso xa é afecta ao sistema operativo e todo o ciclo de vida. Por eso é polo que a main activity queda fora desto. A cuestión é cando se chama o método, que non olvidemos que eso sigue existindo,
En algún momento estás llamando a un destroy. A aplicación destrúese, logo con create recupérase outra vez recuperando o estado que tiña antes a través do bundle que guardou. Isto antes facíase manualmente, agora vai no facelo por, vai no lo facer o mutable state por debaixo. E bueno, mutable state non, corrixo. Esta parte que acabo de explicar é a do ciclo de vida, isto precisamente é o que fai o remember ou o remember savable. Isto fai no remember savable ou o view model, que nos garda o estado como estaba. Outra cousa máis básica esa é o uso de mutable state list en lugar de unha variable calquera. Por que eu non uso aquí unha lista sen máis senón que uso a API mutable state? Porque a API mutable state ten a capacidade de cando se modifica algo mandarlle esa notificación a Compose para que Compose saiba que ten que recompoñerse. Va, ou dito de outro xeito, cando eu fago clic aquí, ese evento sube ata o estado, ata o viewmodel, modificas esta lista e a lista queda modificada, pero non tería por que modificarse ao aspecto visual, porque a función de Compose xa se chamou no pasado. Entón, como sabe Compose que ten que volver a chamar a unha función ou a outra? Porque por debaixo este mutable state está mandándolle un mensaxe notificando, porque por debaixo utiliza o patrón observer e todo Compose está suscrito ás modificacións que suceden no estado. Non sei se se entende. Entón, o evento chega ata aquí e modifica o estado interno. Cun log poderíamos ver que está modificado, pero se isto fose só unha lista, modificaríase a lista, pero eu non vería na vista na interfaz o que se modificou unha lista, se non se lle notifica a Compose para que se volva a chamar a función con novo estado. Claro, entón, eso é o que vimos ao principio de todo, que poñamos unha bar, clicamos no botón e o botón non cambiaba. Pero se poñamos un log, que de feito é unha cousa que teño que facer nese exemplo, no dos botóns sinxelos ao inicio de mutable state, e meter un log para que veamos xamos a diferencia. Agora mesmo se fixéramos un log aquí, veríamos que a lista sigue, bueno, agora mesmo cambiou de todo, pero por exemplo, isto de aquí que explicara outro día. Se eu fago clic aquí, agora isto non cambia. Vale? Pero se o contrario, se eu, por exemplo, viro, non. Porque non... A ver, que pasou agora? Estou executando a versión que corresponde. Vamos a probar. Ah, no, que vas, estou co do outro día, claro. Vamos a... De feito, fará falla porque aquí hai mil erros que hai que ver. Bueno, agora son de importacións. Estos vai a ver que arranxalos, vamos a ver. Si, alguna cousa hai que... Que máis? Este check... No, pero este check... Espera. Este check existir ten que existir. Ah, vale. O sea, que ahora vais claro. Input string. En que momento? Yo pegar 6 sin querer. Así que haciendo aposta. No, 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 non sei en que momento fixen eso, non me decatei. Vale. Check está, bueno, unha cousa é que, bueno, de feito vou non deixar así, por agora vale, nos vale. Ah, de feito teño unha lista de 30, onde vou unha lista de 30. Non de 4. Vale, vou a poñer de 15, sí, 15 chegará de sobra, vale. Vamos a executar a ver esta versión. A ver se non peta nada máis, porque isto de aquí vale, faltabanlle imports, shopping product non está aí tampouco, a ver se importa ben. Ah, xa está importado, e de aquí cart, pero isto é que eu creo que hai algúns que son de facer o checkout, que non o parece que todavía ten algúns bugs Android Studio que non o detecta ben. A ver. Aí estamos. Ah, bueno, de feito xa está. Vale, aí estamos. Entón, eliminar, elimina, vale. Se agora fago clic en producto 2, pregunto, cambiou o estado? Bueno, esa pregunta tramposa, habría que definir estado. Cambiou algo na lista? Ou no shopping product? Vale, entón non se ve simplemente porque non se está notificando, porque quitei aquí o mutable state, non? Sí. Entendemos isto, se iso fose mutable state si cambiaría. Agora non cambia porque o que está como estado utilizando a API de estado mutable é a lista. As modificacións internas dos elementos que están na lista, dos obxectos, para falar con máis propiedade. A lista agora mesmo compónse, eu teño definida unha lista de shopping products. Vale, bueno, aquí estaría mellor telo
a versión, esto é para poder probar cunha lista, non? Pero senón, como faría? Sería mutable, a ver, mutable state list of shopping product, así estaría a Baleira, non? Se quixera empezar con el a Baleira, sería creo que así. Vale, entón, vou comentar isto, pero para que se entenda. Eu agora defino unha lista que é unha lista de mutable. Esa lista compónse de shopping products. Vale, isto podes explicar de outro xeito, non é que se compoña de shopping products. Compónse de punteiros a objetos shopping products. Porque os objetos, non, cando temos un objeto que temos nunha variable, cando declaramos un objeto que temos sempre un punteiro a ese objeto. Sí. Hai un paso intermedio. Temos eso, te lo claro. Sí, por eso cando pasas un objeto se modifica nunha función o volver sigue estando modificado, non? Que hai quen o chama paso por referencia. Sabemos o H. Tema paso por valor, paso por referencia. O que os nombres en general, pero sí. Pero entende ese funcionamento, vale. Ok, entón, vale. A diferencia importante é, cando eu modifico un dos shopping products, estou non modificando directamente, a lista non se entera. Porque a lista, o elemento, se o elemento 3, eu agora, cando fago clic no producto 2 aquí, hai un punteiro, o producto 2, que dentro está se modificando. Este elemento shopping product, o que ten producto 2 como nome, acaba de pasar a true. O que pasa é que, como aquí non hai un mutable state, non se notifica, e a lista non entende que fose modificada, porque a lista, o elemento, o objeto que ten é o mesmo. O objeto mudou internamente, pero non se cambiou que objeto hai aí. Vale, esa é a historia e ese tamén vai ser o truco co que vamos a solucionar isto de aquí. E eso tamén é polo que aquí podo pasar un shopping product directamente, porque cando paso un shopping product o que estou pasando é unha referencia ao objeto, ou o que é o mesmo, o número da posición de memoria na que está almacenado ese objeto. Entón eu aquí estou modificando o objeto directamente sen pasar pola lista. Sí. Sí? Vale, guai. Hai, digamos, dous sitios, dúas variables. Esta variable apunta a ese objeto, igual que certo índice da lista apunta ao mesmo objeto, á mesma posición de memoria. Vale. A historia é, se eu agora fago scroll e volvo para arriba, debería ter cambiado isto, igual que lle din dúas veces. Volvo para arriba, aí estamos. Maxa. Vale, pois isto... Ah, claro, efectivamente. Pero... Por que recompón... Pero é interesante aquí que entendamos que está pasando. Por que está recompoñendo cando fago scroll e non antes? Porque cando está facendo scroll, o que está facendo é quitar os de arriba e poñer os de baixo, eh? Sí. Deixar de mostrar os de arriba e mostrar os de baixo. Sí. Que estado está cambiando aí? Visibilidade, supoño. Como? Un estado de visibilidade ou algo así. Non sei. Ah, bueno, sí, pero vamos, estamos inventando. A lazy column. A gracia de eso, todo eso é interno a lazy column. Para isto, para que é un dos motivos para o que usamos a lazy column. Bueno, realmente unha columna normal tamén ten, se a fase scrollable tamén ten un estado asociado a que posición do scroll está. Entón, todo eso é estado. Quero dicir, estado non é só que productos hai. Estado é se eu estou vendo isto ou estou vendo isto. Cada movimento é unha modificación de estado. A pantalla está cambiando, claro. Nos temos esa abstracción como humanos na que creemos que se está desplazando. Evidentemente non se está desplazando. Están cambiando todos os píxeles. Entón é unha pantalla completamente nova, entón é unha recomposición. O que pasa que é verdade que hai unha cousa que non estamos abstraendo nos porque a fai por nos. Isto é toda a magia que van metendo elos para facilitarnos a vida. Que todo isto está interno a lazy column. Lazy column xestiona por aí un... Pois a verdade que non me acordo agora como se chama, pero si hai un defeito, podría lle pasar explícitamente un remember lazy column state ou scrollable state ou algo así, que ás veces hai que poñelo explícito para facer cousas con el. Por exemplo, cando se quere facer un que pasen cousas en función do scroll. Teño unha versión por aí que fixo un alumno a distancia que cando ti estás aquí non aparece nada, pero cando faz scroll hacia baixo aparece aquí un botón que nos permite volver hacia arriba. Eso é xestionar o estado xestionar o scroll como estado. Eso é detectar unha modificación no scroll e actuar como un evento, e actuar ante ese evento que foi a modificación no scroll. Para eso precisamos guardar ese estado. Ah, sí. Vale, con ese que fago o típico botón de volver hacia arriba. Claro. Sí, de feito, eso é o que buscaba ele, eso é o que está... Ah, vale. Claro. Sí, teño por aí lo que se quere sentir. Sí, esa versión está moi chula.
Entón, a historia é cando hai esas modificacións de estado, esas sí se notifican. Cando se notifica, se recompón. De paso, de que como se recompón toda a lista, claro, de paso volve a retomar todos os cambios que están feitos no estado. Que nos confirma isto? Que eu, cando fixen clic aquí a primeira vez, efectivamente o check cambiou, só que eu non estaba vendo porque non estaba notificando esa compouso. Vale, do mesmo xeito, agora sí que se viro, tamén debería, vemos que tamén, mesma historia. Entón, vale, agora, a historia ven sendo, como solventamos isto para que funcione, pero podendo manter unha arquitectura limpa? Entón, agora que teño o checks en mutable state, agora isto sí que capa de datos, sí que limpo, eu podo movelo para aquí. Bueno, todavía non está solucionado, pero vamos a asumir que non vamos a tocar aquí. Isto podo arrastrarlo para acá. A verdade é que isto teñen que mellorarlo. Search in comment and string use. Non hai unha acción. Isto debería refactorizar ben, pero bueno. Ok, xa o temos aquí. Agora, non sei onde uso, sigue con problemas por aquí, pero bueno, como vai executando, pois por agora. Vale, aquí, aí está collendo outra vez as cousas. Vale. Entón, agora, lóxicamente, isto non me importa demasiado, estes comentarios vamos a limpar, vale. As claves agora non as estou usando, vou limpar isto, xa o retomaremos despois, vale. A historia é solucionar isto. Como solucionamos isto agora? Para, mantendo o modelo de datos independente na capa de datos, ou seja, sen usar mutable state aí, poder notificar estas modificacións. Alguna idea co que explique? Un for each e mirar cal ten o mesmo nome. E que arranxamos con eso? Poder modificarlle despois o que ten o mesmo nome o check. Pero eso xa é o mesmo que facemos aquí. Podémolo facer, non é un mal exercicio. Aquí en xeral hai moito onde xogar para practicar incluso xa Kotlin, que un pouco que estábamos outro día. A ver... Outro día me negro para facer un for normal. Bueno, hai que coller fluidez en buscar a documentación. Bueno, de feito, sí, mira, estuve escribindo eu for each literalmente, é un for e xa está. Facendo o que suxires ven sendo buscar na lista, pois vamos a ver, recorro a lista, entón teño un elementos de tipo shopping product que sería product, vou non chamar product, dous puntos de tipo shopping product, creo que con in barra list, vale, non hai, xa o, é verdade, xa o infire, correcto. Para cada un destes elementos busco aquel que teña, vamos a ver, que teña product.name igual a item.name. Isto irá dentro dun if. Con isto localizo cal é o elemento que teño o mesmo nome. Vale, isto é o que faría. Isto vai... Isto é un file realmente. Sí, pero bueno, a iso iba agora. Bueno, pero non está mal, vemos os pasos intermedios. Así se fai máis estilo imperativo. Que quererías facer con isto? Agora coller o propio product. Vale, está ben facelo que nos decatamos. Vale, que é o que está claro? Que estamos, é o mesmo, pero facendo, non? Sí, claro, o único que agora estamos buscando, de feito, pros e contras desto, que é interesante. Aquí estamos buscando o producto que ten o mesmo nome co item que xa recibimos. Ese item que xa recibimos realmente xa é un punteiro o propio obxecto, co cal é que item xa é igual a product. Isto debería funcionar igual, tanto así como así. E se o facemos así, claro, xa é o mesmo que viñamos facendo. Entón non debería estar cambiando nada. Podemos probar, podo executar esta versión. Isto daqui non sería necesario. Vale. E podemos ver, non vai funcionar. Estamos na mesma, pero aproveitamos para xa depurar tamén isto. Vale. Entendemos que non solucionamos nada con isto, non? De todos os xeitos, aproveitamos con isto para repasar. Vamos a ver, product name, esto segue sin funcionar. O que dicíamos, este for feito en funcional, podemoslo facer xa efectivamente con barra list.find, que o tiñamos antes por aí,
buscamos aquel o que cumple esta condición. Todo eso se puede simplificar a esto mismo. Xa non sería product, sería it aquí, porque xa vale. E agora, toda esta expresión devolveranos ese objeto unha vez se atope. Como non lo devolve, podemos aplicar unha función de scope aquí, o punto let ou punto apply, ou a verdade que en este caso entendo que va a dar igual. Punto defecto, bueno, apply, o que devolven, creo. Vamos a ver un momento, eu sempre ainda non o teño tan collido. Scope, functions, Kotlin. No, teño que mirar a chuleta, porque como son 5 as funcións, a min gustame esta. Vale, apply, de feito todas as diferencias en realidade están nun polo. Apply non usa it, usa this. Esto realmente dá igual, vale? Simplemente as desta columna e as destas columnas utilizan this ou it para o mesmo. Vale, é simplemente cambiar a palabra. Por que podemos usar unha ou outra? É unha cuestión de lexibilidade e de estilo. No sentido de que se ti vas nese ámbito que abres, vas facer cousas como, pois neste caso, a ver, vamos facer con un let, para a ver se me sirve de exemplo, sen meterme moi aló. O que queremos sería este objeto it.check igual a y de feito algo está fallando aí, que agora vemos it.check. Vale, creo que non lle gusta que igual pode devolver null ou que? Por que? Porque, por se o find non atopa nada. Aí estamos, máis ben aquí. Se o find non atopa nada, toda esta expresión é null, entón daría un erro a facer o let. O que pasa é que, bueno, non daría o erro despois aquí por intentar facer algo con el. Para solucionalo, porque este it é interno o let, pero vende o resultado de toda esta expresión. Se a facemos a unha función null call, este let só se executa se atopa. Se non se atopa, non atopa nada. Se non atopa nada aquí, isto devolve null e, portanto, a chamada null safe xa non executa o que ven despois. Claro, non? Isto é o que nos permite a veces concatenar co Elvis. Ten sentido, facemos unha outra pausa aquí interesante. Ten sentido aquí utilizar o Elvis para algo? Ou simplemente se non o atopo non fago nada? A parte de mandar un toast e dicir que non tuvo un error ou algo así, non se pudo nada. Abriches outro melón máis. Un toast mandalo desde aquí é problemático. Primeiro, aquí non temos contexto. O toast vai nos requerir un contexto no que se manda. Estamos no ViewModel. O ViewModel é transversal, digamos, a vista. Non é unha función composable, non temos un toast. E ademais, xa non é porque non poidamos, porque non temos un context, é que non debemos por arquitectura. O ViewModel non debe ter nada gráfico. Volvemos ao tema. Estamos en state, non estamos en elements. Un toast é un element. Un toast é algo completamente visual, é un elemento gráfico de interfaz co usuario. No ViewModel ti non debes mandar un toast, debes devolver algo que lle indique a quen te está chamando desde a vista que ten que poñer un toast. Entendemos? Ben, entón vamos a... vale, abro o melón e despois retomamos para atrás as subordinadas e volvemos, son moitas cousas, pero bueno. Entón, se quixéramos facer eso, esta función, podes facer dúas cousas: que esta función devolva un boolean se non se levou a cabo. De feito non tens moita máis opción, a verdade, porque change product check, hai tres estilos aquí que se me ocurren. Unha sería devolver un boolean. É perigoso, porque como estamos modificando un check que inherentemente... A ver, non é perigoso, isto son cuestións pura máis de... Isto é ingeniería, isto é lexibilidade, isto todo vai funcionar se ti o sabes. A cuestión é que non líes alguén ou que non a líes despois ti. Se devolves un boolean, non me gusta moito neste caso, porque o product check, porque o check xa é de estado boolean, entón parecería suxerir que o que devolve sea o novo valor. Induce a confusión. Vale, se devolves unha excepción, claro, que ten que ver co que vou explicar agora. Eu teño moita tendencia, isto é un sesgo personal, a facer unha programación moi defensiva, máis de backend. Non son programador de front a ir agora que este con Android. Entón, a min gustame ser moi riguroso, por eso me gustaban moitas excepcións de Java. Pero aquí temos un problema: Kotlin non permite as excepcións, pero non son estilo Kotlin.
también porque, bueno, al final está muy diseñado para esto, más para programar más dinámico y más en front. Entonces, sería una solución. A terceira que se me ocurre sería que poidas devolver o objeto que se cambiou, por se queres utilizalo para algo noutro sitio, o item que foi cambiado, unha referencia ao objeto, e devolvas null no caso de que non, para poder usar un propio Elvis desde fora, desde o nivel superior. De todos os xeitos, ningunha destas cousas funcionaría. Por que? Porque non cabe a posibilidade de que non atope o Elvis. O sea, este, se eu aquí metese un pois sería un que? Un return null de, ou isto sería null find element. Mira, isto vai me vir ben, vamos a intentalo de todos os xeitos, porque ben ben para explicar o do find. Bueno, o for xa está, creo que máis que abordado, que estamos facendo o mesmo en funcional. Bueno, deixo aquí para que envexa isto, que se poida rayar con eso. Entón, estamos repetindo este mesmo proceso, pero en estilo funcional. Se ademais quixese devolver unha información, se non atopa, que aquí xa non o estaba facendo, tería que devolver, por exemplo, neste caso, shopping product non, porque vou non devolver a vista. Bueno, si, sí, shopping product. Non hai outra, si. Sí. Tería que devolver un shopping product. Entón, para eso teño que devolver o que se ato o resultado desta expresión. Para devolver o resultado desta expresión, return depende, porque aquí onde teño onde teño que mirar que scope function estou usando. Isto é out ou outro eixe, self ou result. Aquí volve ser relevante, porque a historia é: quero devolver o obxecto que estou modificando ou quero devolver o resultado do que fago dentro do let. O let xa non me vale, porque de feito fíxate que dá un erro aquí, pero isto é por porque ten que ser un shopping product nulable, non por eso, vale. Pero sigue dando un erro, vamos a ver por qué. Porque atopa unit. ¿Por qué atopa unit? Porque esto es unit. Esto non é un tipo. Entón, se eu quero devolver este objeto despois de aplicarlle cun scope algunha acción, teño que cambiar o let que teño aquí que devolve result por o seu equivalente que devolve o propio objeto, ou seja, por also. E aí estamos. Deste xeito consigo que todo sexa unha expresión onde vou devolver o obxecto que me devolve isto despois de aplicarlle, ademais, por eso also, bueno, intento buscarlle sentido. Isto é realmente máis que para explicarlo, para montarme as miñas propias reglas mnemotécnicas, pero entendo que lle puxeron esos nomes porque o pensaron así. Entón, devolvo isto, pero ademais lle fago esta acción. Entón, todo isto funciona. E de feito agora vaime recomendar este result, que o podo simplificar a que podo quitar o result aquí e facer un igual, porque xa todo isto, a función a podo simplificar a eso, e como fago un igual podo inferir o tipo. Entón a función me queda todo isto igual a todo isto. Pero fíxate que me comenta aquí, bueno, aquí me suxire que este devolver un null, coño, claro. E ademais, é que xa non ten sentido devolver un null, porque que se isto é null, xa devolve un null, porque agora o función xa devolve o resultado da expresión. Entendeches isto? Quero dicir... Claro, o que está pasando agora é, se esta búsqueda devolve null, todo isto non se executa e o Elvis devolve null. Pero que claro, é o mesmo devolver null se isto é null, que devolver isto, que xa é null. Entón, deixo reducido unha liña. Básicamente estou devolvendo o obxecto que se atopa aplicando isto. Se é null, devolve null. Se non é null, executa isto e volve devolver ese mesmo obxecto, porque a función de scope devolve o mesmo obxecto desde a que se está executando. Claro? Sí. Ben. Historia de facer isto. Isto me vai implicar algúns cambios que agora xa non sei onde, porque como isto está aquí liando, vamos a ver. Isto, onde se chama? Isto chamase, sí, en main screen, que lle paso un check, aquí este. Vale, view model, eu chamo isto, que non estou asignando a nada. A historia aquí sería executar isto. Eu creo que se pode facer isto. Se isto devolve null, aquí sí podería facer un toast, parecenme. A ver, ou vou facer para non, pero, bueno, vamos facelo. Ben, toast.makeText context, non teño que recuperalo antes.
Vou. Vamos poñer calquera cousa. Si, sí, agora vou. Pero estou primeiro facendo xa por, bueno, por programar máis rápido, remato esta liña, despois apaño eso. Fago un show. Vale. Este context teño que recuperalo pois por aquí arriba. Vi un model. Vale, dame. Aquí. Aquí non se pode, porque aquí non podes acceder a local context. No, bueno, si podes punto .current, pero da este erro. Este erro é porque as invocacións arroba compose ou só poden ser no contexto. A ver, claro, a historia é que desto de, estamos dentro desta lambda. Entón esta lambda xa non é o mesmo contexto que a función composable en sí. Entendes? Co cal, eso nos obliga a extraer isto. Aquí chamo a variable context e defino esa variable. Realmente podría ser xa aquí, non, aquí tamén estamos dentro da lambda de scaf. Bueno, pero esta lambda sí é composable. Creo que aquí podería. Val context igual a esto. A ver, vamos a ver. Sí. O que pasa que, bueno, típicamente sobes querer que sexa máis o principio, por extraer isto, que o contexto sexa isto, incluso por deixalo máis limpo. Creo, este último non estou tan seguro. Vale. Era por aí por onde iban os tiros. Estamos conformes. Vamos a executar isto. Xa che digo que non vamos conseguir ver ese toast. Ah, vale, témolo claro. Entón, a pregunta é, entón ten sentido definir ese toast? Realmente non. Vale, a eso iba. A ver, vamos a diferenciar dúas cousas, que é o mesmo que co tema das excepcións. Hai erros de que a aplicación está petando, esa información é útil para nós como desarrolladores, porque fixemos algo mal e queremos ver ese erro. E logo hai casos de uso. Hai excepcións que son para cando pasa eso, capturo o usuario que ve unha cousa bonita. Eso é unha funcionalidade da aplicación que eu fago a través de excepcións. Non é un erro no sentido de que a aplicación este funcionando mal. Non? Ben, a historia é, temos claro que nunca pode suceder que eu modifique un elemento que non está aquí en primeira instancia. Eso é algo que nos pode facer pensar xa na utilidade e na importancia da programación reactiva. No sentido de, se todo, se compouso que falle sempre, se eu fago unha arquitectura limpa desde o principio, compouso sempre vai mostrar cousas que teñen o seu equivalente lóxico no estado. Eu estou facendo unha representación aquí sempre da lista que teño no bimodel. No? Co cal, o que non pode chegar é un evento que me modifique, un elemento que en primeira instancia xa non este nesta lista. Xa non ten sentido cando eu estou recibindo un punteiro a un obxecto que xa en orixen foi creado desde esa lista, o sea, ven desa lista. Entendemos? Entón, aquí sí que facer onde estábamos, facer este toast de aquí só engade código innecesario que nunca se vai executar. Isto é ruido. Isto non debemos facelo, porque estamos complicando o código innecesariamente, estamos inducindo a confusión pensando que aí se pode executar un toast que non vai existir. É un foco de problemas en todos os niveis. Non ten sentido. Temos que asumir que eso nunca vai suceder. Ollo, porque aquí estamos na vista, isto sí que claramente é front completamente. Todo isto é front, pero bueno. Pero aquí é onde sí que hai un debate que o que vou defender agora eu non é o máis popular. Pero que se entenda a idea. Eu, como dicíamos isto, xa non vou devolver o obxecto porque non teño un interese realmente en devolver este obxecto á vista. Entón vamos volver todo para atrás. O proceso foi interesante para entender esa parte funcional, pero volvemos a algo como este punto estábamos. O let e o olso xa explicamos. Vou deixar o olso para que veixemos algo. Agora mesmo o let ou o olso danos completamente igual, porque o resultado desto non se está aplicando a ninguna variable nin a ningún sitio. Co código que temos agora, let ou olso son totalmente equivalentes. Logo volvemos a ver cal podería ser a alternativa. No, de feito, así que vou deixar o let, que é máis habitual. Historia aquí. Isto volvo a comentalo. Quedábame un tema. Ah, vale. A dúbida é, entón, volvo a dicir, ten algún sentido facer algo neste Elvis en caso de que non se atope?
Aquí hay un criterio que máis que de, dentro da programación defensiva hai un concepto que se chama programación ofensiva, que podería, podría sonar o contrario de defensivo, pero realmente é máis ben un subconxunto, unha interpretación extrema da programación defensiva. Bueno, extrema non, é unha forma de programación defensiva. A miña, eu sou un partidario de meter isto aquí. Isto, aínda que non vai suceder, agora xa unha runtime exception aquí que poñe con unha mensaxe de list element not found, por exemplo, algo así. Vale, esto nunca vai suceder. Un toast na parte da vista puramente sí que me parece totalmente ruido. ¿Por qué? Porque estou concretando, estou dicindo de un toast que podría ser un snack bar, que podría ser calquera outra cousa. Aquí non estou concretando, aquí o único que digo é: se non o atopas, quero que arda, por así decir, porque esta runtime exception non é para que se capture e para darlle un caso de uso ao usuario final. Esta é para min, esta é porque eu, como isto non pode pasar nunca, se pasa non quero non enterarme. Cal é o problema desta liña se por algún motivo sucede? Xa digo, non se me ocurre en que caso vai suceder. Entón aquí hai outro criterio de: como isto non vai suceder, eu quero programar rápido, non quero basura, non meto isto. E xa digo, a maior parte de xente filosofía front-end, filosofía Kotlin, non metería, non defendería esta liña. Isto non é o máis habitual. Por que eu si son partidario de poñela? Porque o que me parece moito máis preocupante é: como esta liña se execute por algún motivo e ese elemento non se atope, teño un erro gordísimo e non está pasando nada. Entón, como eu todavía van a haber unha fase de testeo ou o que sexa, ou incluso isto saco a producción, pero, bueno, aí habería que cuestionalo, pero eu prefiro que rompan as primeiras fases e detectar o erro e solucionalo. Prefiro dicirlle, se está mal, que rompa. Eso sería, isto é programación ofensiva. Chamas así, porque é un tipo, ainda que non me parece a confusión, de programación defensiva. Entendes un pouco a idea? Coñecemos, soaba o concepto de defensiva, polo menos, que sí que máis popular. Defensiva é intentar comprobar canto antes todos os erros posibles, eh? Vale. A mellor das defensas son un bo ataque ou algo. Pois probablemente, dicho eso sí, ten moito sentido co que estou facendo aquí. Xa digo, isto non é que o pida que o fagades, non é, eu creo que isto non é habitual, pero sí que me interesa que entendades por que se podería facer ou por que eso, polo que eu... Vale. E xa digo, aquí é distinto porque é unha lógica máis de detrás, non é algo directamente para o usuario, é simplemente eso, obligalo a que rompa. Vale, dito o cal, bueno, para tirar para adiante, non meter realmente máis... Bueno, vou non deixar por aí. Agora, o tema das scope functions, xa que estábamos. Que iba a comentar eu aquí? Ah, vale, a outra diferencia. Ao final comentei esta, pero non a expliquei. A que sí que expliquei foi a diferencia das filas, non? Por que pasamos de let a also para cando nos devolve o contido do que executa o let? Ou seja, o let, o que nos vai devolver en toda expresión é o que ti fagas, o que faga a última liña que teña aquí. Sabes, se eu tivera... A ver, que eu podería facer isto, podería facer un it. Co código que tiña antes, cando tiña isto igual a isto, eu podo facer un it. Ese it é a referencia ao obxecto que acaba de ser modificado, entón, con esta liña it sí que devolve o shopping product. Agora mesmo, check product, check devolve, bueno, dime que any, porque teño excepción ou por qué. Vamos a quitar a excepción. Aí estamos, agora devolve shopping product nulable. Acordaste que é o mesmo que teñamos antes. Que pasa? Que eu podo aforrarme esta liña de aquí, e poñer un also, e a única ventaxa do also é esa, que o also xa devolve directamente o obxecto. Entón, que en este caso é it. Que pasa con... A outra cuestión é, e ademais ten máis sentido así, explicado así, se eu que quero devolver este obxecto, típicamente cando eu devolvo o obxecto no que estou, e aquí dentro ao abrir o scope estou tocando ese obxecto, o que quero devolver dis. Entón, en vez de usar it, con also utilizo apply, e dese xeito, it xa non existe,
chámase this. Non cambia nada, cambia a palabra que uso. Que pasa? Que aquí hai dous motivos polo que sería mellor apply. Un é porque estou devolvendo o obxecto, entón queda máis claro que estou devolvendo this, pero non tanto. E outro é porque ten máis sentido falar de, cando accedo unha propiedade, ten máis sentido dicir este obxecto, a propiedade this.check é máis habitual que it. It é máis cando fago un, cando chamo a unha, cando o paso como parámetro. Cando eu fago función cousas de it, ten máis sentido que de this. Pero é unha cuestión de hábitos, xa digo. Realmente a diferencia entre columnas é unha tontería. É unha cuestión de estilo de programación e de lexibilidade. Enténdese? Simplemente cambia a palabra, vale? Pois xa temos explicado realmente as catro casuísticas. A única particular un pouco é o caso de with, que non se utiliza exactamente igual, pero que tamén é de lexibilidade, para non liala, vamos a deixar agora. Claro, todo ata aquí. Vale, entón temos o tema de que atopamos o find. De todos os xeitos, todo este paréntesis que nos leva un rato para algo que xa temos claro desde aquí que non é a solución. Non arranxamos demasiado, estamos sabendo localizar o elemento, pero será máis útil máis adiante. Vale, entón, isto non nos serve porque xa dixemos que toda esta liña realmente é o mesmo que desde o principio tiñamos aquí. Estamos buscando o mesmo obxecto. Buscámolo, pero xa o tiñamos porque xa tiñamos unha referencia. Cando usamos o find, si tería sentido se aquí eu recibise o name do shopping product. Eu recibo un string, entón esta liña xa non me vale, teño que buscar o elemento para poder aplicarlle o que fago con name. Vale, isto sería se utilizase o name un pouco, digamos, a modo de clave. Neste caso si uso un find. E aquí utilizo así. Así si ten sentido. Vale, este for xa o elimino. Ben. Máis opcións, entón, non nos vale eso. Alguna idea de como cambiar entón o check? Acorda, intenta acordar de que dicía antes de como está montada a lista, o tema do estado. Todo o problema ven, todo isto ven a que en data quitamos o mutable state. Vale, recordamos, quitamos el mutable state. Todo isto viene de aí, decíamos. Yo antes necesitaba que este check fuera un mutable state para notificar a Compose y que recomponiera cuando se modifica el check. Desde que quito el mutable state aquí tenemos el problema de que esto no está funcionando hasta que no hay algún otro cambio de estado que le obligue a recomponerse. Lo que quiero es conseguir el mismo funcionamiento pero sin el mutable state aquí para tener una arquitectura limpia y tener este shopping product en data. Entonces, estábamos que change product check, vale, estábamos aquí. A historia es, xa vimos que tiñamos, vamos para atrás, estamos, todo este intento non funcionou, estamos nesta versión. No, todavía no. Aí. Estamos que esta versión agora mesmo non funciona. Ah, eso tamén, sí. Sí. A ver, onde... Sí, tamén é verdade. Pero bueno, vale. Ahora, vale, estábamos nesta función. Esto deixa de funcionar por lo que decíamos de que o que estamos modificando, volvemos a esto que comentar outro día de ArrayList. O problema ven sendo, porque no problema está un pouco a solución. Algo como que estaría ben, a ver se hai un debuxo con pointers ou algo con punteiros así con debuxiños que aclaren vector element, algo que deixe máis claro que sexan obxectos, viríame ben se houvese sorte. Non me gusta. Non vai haber sorte. Non é a historia, pero unha array. Podemos entender que temos unha lista de cousas, obxectos, como isto, thing, obxecto, cousa 1, cousa 2, cousa 3, non, obxectos. Cale a diferencia, que isto realmente, para que non é correcto, o que temos en cada elemento da lista é un numeriño, ese numeriño que indica é a posición, sería como unha frecha, a outra posición na memoria onde si está o obxecto, non? Eso é o que ten que quedar claro. Vale, dicimos, a clave de toda esta leria é mutable state list detecta os cambios na lista, non os cambios nos obxectos que son apuntados pola lista. Se eu quero agora facer un cambio que detecte esta API de aquí, que preciso entón? Non podo modificar o obxecto internamente. Teño que facer que
o mesmo punteiro, se eu aquí fago clic en producto 4, estou cambiando o estado interno de 4, pero non estou cambiando a lista. Teño que facer que o elemento 4, o elemento que está aquí na posición 4, ese punteiro ao obxecto 4, non cambie internamente, sino que ese o número que aquí pase a ser outro. Ou seja, teño que crear unha copia do obxecto noutra posición de memoria e apuntar ese novo obxecto. Téndese por aí. Como faríamos? Correcto. A posición, o índice nunha lista, non? Como atopamos o índice? Como? Get. No, get nos devuelve el elemento que está en un índice. Bueno, vamos, hai un index of, pero hai varios xeitos. Por manter o repaso de antes, para todo o mundo que o vexa despois, o que fixemos outro día, que onde me quedei aí co lío, por unha tontería, vamos repetilo rapidamente, que sería, vale, como facer isto se todavía non entendo ben a funcional e non domino as cousas de Kotlin, que non o estou exixindo, estilo Java. Podo facer un bucle, e co bucle topar o índice. É verdade que Kotlin directamente xa non ten bucles básicos, pero teño algo parecido, que sería index in, e podo dar unha serie, uns valores, que sería desde 0 ata, non é así isto, no, punto, perdón, si, os dous puntos puxenos ao revés, list size, aí estamos, list.size. Vale, bueno, non list.size realmente, porque se a lista de 4 elementos vai do 0 ao 3, non, isto sería 4, aquí xa nos indica que o rango punto punto vai con menor ou igual, non? Entón aquí vai ser list size menos 1. Vale, recorremos todos os elementos. Cando se cumple que list no elemento index é igual igual a item, o obxecto que temos atopado, xa atopamos o índice. O índice é ese index no que estamos agora mesmo. Entón, nese momento, o que podemos é coller e dicir list nese mesmo index o que no que estábamos, é agora igual a que? Xa non a item. Precisamos crear un novo obxecto igual a item. Vale. Aquí non estaría de máis tamén facelo coas herramientas que temos, poderíamos facer un bueno, ocúrrese vos. Antes de esto xa sabemos que esto xa vou borrar, que xa sabemos que non vai, por practicar un pouquiño, cousiñas aquí de programación. A ver, a quen se lle ocurre opcións aquí? O sea, estilo Java. Vale. Declarando un novo item de ese product que sea copia e logo le modificas el check. Ah, vale, ya con copy. Con el método copy o... No, no, o sea, ah, ya incluso llegará a eso, con igualarlo al... Vale, recibes, algo con... Vale, algo como... Voy a empezar por así. New product igual a shopping product. Instancia un nuevo shopping product con nombre... con el nombre... Bueno, decidme, a ver. ¿Sería así o...? Vale. Y de hecho, y ahora el check lo tengo, no lo tengo en el constructor, así que podríamos tener también para bien, porque además no tengo un setter. Bueno, por jugar un poco lo voy a hacer primero así, ¿no? Esto habría que hacerlo así y ahora habría que hacer new product.check igual a item igual a... El contrario de item.check, ¿no? ¿Sí? Rudimentario, pero sí. Rudimentario, pero sí, ¿no? Vale. Y vemos cómo puedo mantener el val además por lo de siempre. De misma historia que comentábamos antes con la lista. Estoy modificando un estado interno de new product. Ahora lo limpiamos un poco. Esta versión yo creo que ya debería funcionar. Vamos a darle vueltas y cambiarla y simplificarla para jugar un poquillo con ello. Ah, con un matiz que explico ahora, que fue el que la lié el otro día, que nos quedamos ahí a medias. A ver. Vale. Bien, ahí lo tenemos.
Vale, el otro día esto no funcionaba porque me vine demasiado arriba y dije yo, bueno, y cuando y como no quiero necesariamente recorrer todos, por ejemplos como justo el que acabo de poner, si yo en producto 1 ya lo he cambiado y el producto no está repetido, no quiero que me recorra los 15 productos, 14, bueno, 15, tengo un 0. Bueno, sí. Una cosa es el índice, ¿no?, y el tamaño, y otra cosa es el nombre que le estaba poniendo. Entonces, ¿qué hice? Metí aquí un break, yo muy tranquilo, o sea, metí esto entre llaves, el for, uy, ¿dónde estaba? Aquí, y metí aquí un break, muy tranquilo de mí. Y no me di cuenta de que, ¿cuál es el problema aquí? Pues tomamos lo que te preguntaba al principio de todo. Ya lo dicen antes. Eso es un break para, todo. Ya, ¿no? Claro, esto es porque como no puse aquí una llave, yo me quedé muy tranquilo y estaba como, y tuve uno de estos momentos maravillosos de asumir que el error era más grande y era un problema del mutable state y me estaba volviendo loco. Tuve que meter locks para ponerme a depurar hasta que pues me di un, bueno, 15 minutos después. Claro, este break va aquí. Cuando yo lo encuentro dejó de recorrer, sí, coño, pero cuando lo encuentro, no en la primera iteración del break, entonces del fork, entonces es como no hacer un fork. Vale, entonces, esto simplemente es para ganar eficiencia. Es una pequeña tontería, pero en este caso no me cuesta nada meter esta línea y cuando lo encuentro, como solo lo quiero una vez, no necesito recorrer toda la lista más y esto debería funcionar. Entonces, pues, pequeñas tonterías que pasan, ¿no? Que, pues, a base de poner logs y ir haciendo el seguimiento, pues, vimos qué sucedía. Supongo que lo había podido haber probado depurar, pero es verdad que depurando con Compose y tal, la depuración clásica es un lío importante. No, no funciona muy bien para programación funcional y para estos paradigmas. No, es un poco caos, pero vemos que funciona, sigue funcionando bien. Ok, lo tenemos. Bien, ahora evidentemente vamos a simplificar cosillas aquí. Primero, dos cosas. Este es un buen momento en el que podríamos decir que igual es útil esto pasarlo directamente como parámetro, ¿vale? Porque nada nos impide que aquí este check, ¿vale? Puede estar por defecto a false, pero eso... tampoco habría ningún problema en tenerlo en el constructor. O sea, lo teníamos ahí. La versión que teníamos hace un momento no nos permitía nunca inicializar a true. En este caso queremos inicializar a true. Salvo que aquí... Ah, tengo que... Cuando lo ponemos aquí hay que especificarle el parámetro, ¿vale? Entonces, al tenerlo así, me permite aquí ahorrarme una pequeña línea. ¿Por qué? Porque acaba de cambiar una decisión que teníamos antes de diseño. Antes lo tenía dentro porque el constructor solo recibía nombre, porque asumía como premisa que siempre se inicializaba false. Ahora se inicializa false casi siempre, porque lo tiene la opción por defecto, pero me permite, si expresamente se lo pide, inicializar a true, que es lo que quiero, que es justo lo que quiero aquí. Yo creo que hay un nuevo producto que se inicializa false. Al tenerlo ya en una línea, ya no te necesito esta variable intermedia y este shopping product se puede poner directamente aquí. ¿Sí? Bien, pero hay un dato más para allá. Hay una utilidad que me permite que me facilita este proceso. Bien, precisamente aquí lo que podemos hacer es, ¿qué estamos haciendo con este elemento? Una copia modificada de del producto anterior. Pues hagamos literalmente eso, hagamos una copia. Entonces, para hacer una copia, hay aquí es donde le vamos a dar utilidad a las famosas data class. Yo ahora mismo puedo volver a usar data class, que lo teníamos al principio de todo y dejamos antes en el CodeLab, no hizo falta. Ahora vemos su utilidad. Si yo tengo una data class va a incluir ya algunos métodos específicos, como es un momento, que esto me es útil después, item.copy. Cuando yo tengo una clase de datos, puedo crear copias de esa clase de datos. Esto se relaciona con, dentro de los paradigmas orientados a objetos, para que os suene, porque esto es un debate teórico interesante, que la gente está muy sesgada por la popularidad de Java, con el tema de programación prototipos. ¿Cómo se llama? La programación basada en prototipos. Wikipedia, ¿vale? Es un tipo de programación orientada a objetos, ¿vale? Cuando se está casi siempre, en casi toda, yo qué sé, 90% de la documentación que encontréis por ahí, particularmente en docencia, y casi seguro os lo habrán enseñado así, cuando se explican orientación a objetos, lo que se están explicando es programación basada en clases.
que es un tipo de programación orientada a objetos, la más popular con diferencia, gracias especialmente a eso, a la popularidad de Java, que es estrictamente y extremadamente basado en clases. Pero hay otra muy popular en JavaScript y algunos de los teóricos, como comenta aquí, y defendida por algunos de los principales teóricos, creo que uno de ellos era el creador de JavaScript, pero ahora no me acuerdo, igual viene aquí alguno de los nombres más... Este no sé quién es, pero... Vale, pues no me acuerdo ahora quiénes eran los fulanos. Pero mira, los ejemplos están en JavaScript y tal. Bueno, nos habla de eso, crear un objeto, preset prototype, y hacer copias de los objetos después basados en esos prototipos. Aunque aquí no lo conozco tanto. La opción de Kotlin no es exactamente eso, pero digamos que, bueno, aprovecho para comentarlo. La idea más sencilla es, en vez de crear una clase y crear instancias de una clase, yo creo un objeto y luego hago copias modificadas de ese objeto. Y el primer objeto lo puedo entender como un prototipo. Sería una de las interpretaciones, ¿vale? Luego hay varias implementaciones, tampoco soy un experto. La historia de esto es que en algunos casos me es más útil hacer una copia de el objeto que teníamos. Copy, lo que es un método que funciona siempre igual. Nos volvemos a la data class. Copy va a tener los mismos parámetros que el constructor, pero todos ellos con una diferencia. Todos ellos van a tener valor por defecto, ninguno va a ser obligatorio, ¿vale? Y el valor por defecto es el que tenía el objeto anterior. ¿Se entiende? Es una definición muy limpia y muy sencilla. De esa manera lo que tengo es que yo, si hago punto .copy, lo que tengo es un objeto nuevo en una posición de memoria exactamente idéntico al anterior. Que un equals va a devolver true, ¿vale? En Kotlin no me acuerdo si había equals, siempre es con igual, ¿no? La comparación de objetos, no sé si la probamos extensamente. Bueno, en cualquier caso, con copy lo tengo igual, pero yo además tengo la posibilidad de pasar cualquiera de los parámetros copy, supongo que en la documentación, sí, llámelo por aquí, puedo recibir name o check. Si no se los paso es el valor que tenía antes, si se lo paso lo cambio, con lo cual, ¿qué puedo hacer? Pues con los name como tengo name arguments, puedo llamar a cualquiera, check esto. Entonces, esto es muy limpio, muy y mucho más legible. Utilizo sistemáticamente el método copy para hacer esto. Vale. Bien. Vamos a ejecutar y ver que funciona. Entonces, al hacer copy, ya estoy sustituyendo por un elemento nuevo. Ya estoy haciendo una modificación en la lista. Con lo cual, debería seguirlo detectando. Estoy en la versión nueva, asumo, y sigue funcionando. Supongo que se ha ejecutado bien. Vale, entendemos que sí. Lo tenemos. Vale. ¿Cosas más a limpiar? Pues el bucle este cutre que tenemos aquí. Entonces, otras formas de hacer esto. Bueno, primero tenemos que list tiene una función, ya tenemos en las colecciones una función indexOf. IndexOfItem creo que ya me devolvería el objeto. Entonces, podría hacer, con esto devuelvo el objeto, entonces podría acceder a ese índice. Esto tampoco es lo más grande del mundo, bueno, pero tampoco queda muy bonito, pero no, que es otra manera. List, accedo al índice del elemento item dentro de la lista, pero estoy en la lista, y a ese elemento y ese elemento tiene que ser igual a esto de aquí, al elemento copia. Bueno, vale, haciendo esto pues me estoy ahorrando aquí un montón de líneas, y esto debería igualmente funcionar. Vamos a probar. Bien, ahí lo tenemos. Y ya yéndonos a funcional puramente, yo lo que haría sería list, vamos a ver, si hago find, encuentro el objeto, no, espera, ¿cómo lo dice esto? Uy, espera, que a lo mejor find, no, pero find no problema, find devuelve o shopping product directamente, entonces ya me devolvería objeto. Se eu fago esto, find de it igual a item, creo que no lle gusta aquí, boolean unit. Ahí tengo shopping product.
Ah, coño, claro, acabáramos, sí, efectivamente. Eso era unha unit, agora é un boolean. Vale, se atopo isto, toda expresión, toda esta expresión o que me devolve vai ser xa o propio shopping product. Non podo, non a referencia a lista. Non me queda máis remedio que utilizar o índice. Eu fixe no, no, é que de feito estoume decatando de que iba, estaba explicando esta como unha acción mellorable e esta é, é mellor que a que teño. Agora que me decato. Teño que cambiar isto na outra versión que tiña. Que dicías? Con for each mesma historia. For each directamente, o for each se crea precisamente para deixar de usar índices, para acceder a cada un dos elementos. Claro, aquí temos un problema moi particular, que o que queremos facer realmente require usar os índices, que xa os índices na súa natureza son un elemento de máis baixo nivel. No, find index, deixademe ver un momento como fixen noutro caso, como se facía aquí un stash, fai moito que non fago un stash, proba clase, estou en proba clase, non estou en proba clase. Vou, vou eliminar, a, vou copiar isto nunha list, noutra rama, para o cal vou eliminar a rama que tiña branch, creo que remove, pode ser, no. Vamos a ver de local, eliminar a unha igual é delete, vale, era delete en lugar de remove. Delete, aí estamos, proba clase, not fully merged, vale, da igual, con guión F será ou algo así, aí estamos. Vou unha crear outra vez, git checkout, pero co que teño agora, vou engadir todo. Vale, vou ir a versión con de state flow, que na que xa fago isto, agora xa nos meteremos con eso. State flow, no, checkout porque non me autocompleta state. Estou meo. Aí estamos. Vamos a ver como teño aquí, porque agora teño unha dúbida de change check, aquí estamos. Val index, index of, si, sí, fago o mesmo. Pero claro, ah, vale, o que me, se me escapaba é que aquí utilizo claves. Index of, fixen un index of find. Deixame copiar isto, ver a diferencia. Vamos volver, volvo a onde estábamos, a proba clase, checkout proba clase. Entón, vale, estamos neste punto, estamos facendo isto. Se quería comparar de... Ah, vale, xa, claro, claro. Claro, a única diferencia é que aquí recibo unha referencia directamente ao ítem en lugar de a clave. Se recibir a clave, teria que facer un find aquí dentro para topar o elemento que ten esa clave e recuperar o índice dela. Que realmente eso non quita que poidera facer... As... Vale, e como accedo a ese índice dúas veces, por eso extraio nunha variable por enriba. Sí, enténdese? Logo farei no así cando teña unha clave. Tedes a versión completa na rama stateflow. Sí. Vale, entonces nada, efectivamente la solución, si solución correcta sería esta de aquí. Bien, lo tenemos arreglado. Vale, dudas hasta aquí. Algo de esto. Vale, vale, vale. Vamos a parar esto.